Deporte e solidariedade volverán a ir da man este domingo en Noia cunha nova edición da Carreira San Silvestre organizada pola Concellería de Deportes e o Club Atletismo Noia. A proba, que terá lugar a partir das 5 da tarde, non terá un carácter competitivo, cun percorrido de 3 km e cun nivel de dificultade baixo, para potenciar así unha alta participación. Vaise celebrar este domingo, día 31, a partir das 5 da tarde, polas calles da nosa vila. A salida e a chegada será aquí diante do Concello, na Alameda de Noia. Decir que é unha carreira para todos os públicos, son só 3 km, na que esperemos que haxa un ambiente festivo na medida do posible. A carreira terá, como é costume, un fin solidario e os participantes poderán entregar produtos de alimentación básica e doces típicos destas datas, que lle serán entregados a Cáritas para o seu reparto entre as familias máis desfavorecidas do concello. Trataremos de darlle un aire xa non só deportivo, sino un festivo a esta proba, como estamos facendo, e ao mesmo tempo facer unha pequena colaboración con Cáritas, como tamén se ven facendo nos últimos anos. Os voluntarios de Cáritas estarán instalados diante da porta do Concello e todos os que queiran participar na proba saben que como inscripción non teñen máis que acercarse e chegarse con un alimento ou facer un donativo nada máis chegar. Que para nós é moi importante porque estamos en plena campaña de Nadal, que estes días estuvemos atendendo a 102 familias que se encontran dentro do que se chama vulnerabilidade e que seguimos durante todo o mes de Nadal hasta despois de Reixes axudando e colaborando. Dende a organización quixeron agradecer tamén a colaboración de Protección Civil e Policía Local, así como tamén da Cruz Vermella.